pertenecía a doña Emilia Pardo Bazán, ilustre escritora, o cual mandouno construir en 1893, en no cual pasou longas tempadas. O edificio principal é de estilo románico. Ten tres torres fortificadas, recordándonos aos castelos dun conto. Este pazo foi regalado a Franco, no cual pasaba veráns e realizaba consellos de ministros. O 18 de febreiro de 1978 produciuse un incendio na torre máis alta, afectando a biblioteca que pertenecía a Emilia. 8000 volúmenes que houbo que restaurar pasaron moi afectados polo fume. Foi por este motivo polo que valiosos mobles e libros pasaron á sede da Real Academia Galega e ao Concello da Coruña, onde inda hoxe se poden admirar.